Moi ben, pois son as 5 da tarde, segundo o meu reloxo. Benvidas e benvidos a esta nova webinar do ciclo Que busca quen busca, cos directores e cos responsables de recursos humanos de moitas das empresas importantes de contratación de Galicia. Hoxe vai nos acompañar Victoria Carrodeguas, que é ela é psicóloga, pero aparte ten un MBA en Dirección e Administración de Empresas, ten un máster en Recursos Humanos e ela leva xa moitos anos na empresa na que hoxe vedes aí detrás, polos logotipos, desde a que nos está atendendo, ¿no? En Nortempo, na empresa de traballo temporal. Grazas a todas e a todos por estar un novo día connosco, un novo luns connosco, grazas a esas 82 persoas que ahora mismo nos están seguindo en directo a través de Zoom e a todo o resto da xente que a través do canal de streaming, do canal de Facebook da Fundación Pública Galega da Formación para o Traballo, nos está seguindo en estes intres en directo, ou ben os que o vedes en diferido unha vez que acabe esta conversa que seguirá habilitada por tempo indefinido no noso Facebook. Para todas as persoas que quirades, non dubidedes en realizar as consultas que estimedes oportunas a través do chat. A nosa compañeira Paula estará pendente do chat en todo momento e conforme nos cheguen esas demandas, nos las irá chegando para que ellas traslade a Victoria e podamos seguir comentando. Victoria, boa tarde. Boa tarde e moitas gracias, por ter invitado a Nortempo a participar e gracias da miña parte personalmente tamén. É un placer estar aquí. Por empezar de alguna maneira, non? Que preguntas ti crees que non debería facer, polo menos en inicio, non? Unha persoa que vai a unha entrevista de traballo, se que ti lle puderas dar algún consello. Xa sei que moitas das preguntas que che vou a facer hoxe son ambiguas, son difíciles de responder e casi desvelarían o manual do consultor, non? Pero deso se trata, non? De que moita xente, en certa maneira, lle perda un pouquiño de medo ás entrevistas de traballo e comprenda un pouco máis como é a súa dinámica. Repito, que preguntas crees que, polo menos de entrada, non debería facer unha persoa que vai a unha entrevista de traballo? Claro, a ver, eu creo a resposta de depende é unha resposta que xa adianto que creo que vou dicir é moi galega, é moi galega. Sí, moi galega, e creo que se vai repetir, pero bueno, en calquer caso, non creo que haxa unhas preguntas incorrectas, de acordo? Bueno, salvando cousas moi exageradas, pero non creo que haxa preguntas que sexan incorrectas e se plantexan, con educación e demais. O que sí importante é saber cando facer ese tipo de preguntas, de acordo? A preguntar, dende o meu punto de vista, sobre cuestións como o salario, de acordo? O tipo de contratación, esas cuestións máis básicas sí que hai que perderlle o medo, de acordo? De feito, as empresas deberíamos ser moi transparentes dende o inicio nese tipo de cuestións. Sí que é verdade que ás veces a banda salarial pode variar, pero hai que informar a persoa que é candidata. Pero logo, outras cuestións máis do detalle, digamos, sí que creo que non son axeitadas para un primeiro momento. Por exemplo, xa no primeiro contacto telefónico preguntar por cantos días exactamente de vacacións vou ter e se podo coller vacacións en tal data ou tal data. Pois eso, sinceramente, creo que é algo que habería que esperar máis no proceso para poder aclarar esas dúbidas, de acordo? Pero as respostas polas que os candidatos se preocupan máis, eu creo que preguntándoas con normalidade abertamente, xa a consultora ou consultor xa responde, antes de que incluso os poda chegar a formular. O sea, que é máis unha cuestión, se entendo ben, Victoria, de cando que non de que, non? Efectivamente. Eu creo que sí. E análogamente, que respostas son esas que ti consideras, polo que levas escoitado, non, nas entrevistas de traballo, que é mellor guardar no peto? O sea, hai veces que queremos ser posiblemente moi enxeñosos, ou que queremos... Pero que respostas é mellor non dar? Porque entendo que hai ao mellor... Non sei, por explicarme, non? O mellor, ese tipo de anotacións que, se tuverades un manual de entrevistador, diríades isto, mellor o próximo, casi que non o replique, non? Que respostas hai que ter cuidado? Bueno, con respecto a respostas hai que ter moito
coidado, creo que como falas dos teus antigos compañeiros e como falas das antigas empresas nas que traballaches, de acordo? Ou incluso nas que estás traballando actualmente. Sí que é verdade que obxectivamente pode ser que ti teñas, bueno, pois problemas, cousas malas que dicir dunha Claro, experiencia pasada. Sí, pero sempre hai que presentalo con moita educación, con moita cautela, porque o mundo é moi pequeno e non sabes quen pode coñecer a quen e, sobre todo, que podes dar a sensación de que o que está facendo con esa empresa vai non facer contigo, de acordo? Entonces, por exemplo, se ti tes un problema de impago na tua empresa actual, cousa que obviamente un problema serio, un motivo por lo que buscar un novo traballo, non é o mesmo dicir, bueno, na actualidade a miña empresa non se encontra o corrente dos pagos, non está atravesando unha boa situación e eu estou buscando seguridade neste aspecto, que poñerte aí a despotricar do teu xefe, vale? Que iso é algo para facer de caña, se queres, cos amigos, pero non nunha entrevista de traballo. É un aspecto moi importante. E tamén como falas dos teus compañeiros, os antigos compañeiros, pois é que, bueno, con cuidado sempre, con moito respeto. Eso é moi importante, é un erro que cometen as persoas que acuden á entrevista moitas veces. coméntame, Paula, que xa hai unha pregunta, o cal é moi interesante, porque significa que polo menos están nos escoitando atentamente algunha xente, non? Dinos, Ainhoa, dende o Corgo, si antes falábamos de transparencia e hora de ter coidado, nos di Ainhoa, non hai algún caso no que, se tuveches malas experiencias, nos pregunta, non se debería de contar? Por exemplo, nos especifica, non? Casos manifestos, sufriches bullying ou algo semellante que é evidente. En eses casos tamén hai que calalo ou é mellor contalo? Non, a ver, eu non digo que haxa que calar, eu digo que non hai que despotricar, digamos, non? Que é ante certas... Non facer sangre, non? Efectivamente, ante manter sempre unha actitude moi educada, que a veces é incluso difícil, porque frente a casos así moi graves como bullying, cuestións deste tipo, é complicado, pois, decir, o ambiente de traballo non era o adecuado, bueno, presentalo dunha maneira que non mintas, que contes a realidade, pero non que fagas sangre, como ben dis. Claro, o sea, eso, nin tanto nin tampouco, non diría? Exacto. Mira, Mentir eu non o recomendo nunca, porque non leva ningures. nunca mentir, é verdade. Alguén que este nos últimos anos de carreira, nos últimos anos de estudo, non? E que quere empezar a mergullarse, non? No mercado de traballo, non? Que lle recomendarías? Porque entendo que, claro, isto é moi cambiante, non? O mellor o que se facía moi habitualmente fai anos, ora xa non se fai tanto. Ti que lle recomendas? Alguén que este acabando os estudos, que quera proyectarse para empezar a buscar empleo, según ti crees, por onde debería comenzar? Bueno, antes de nada, eu creo que o máis importante é a confianza nun mesmo, vale? E a confianza que teñen que ter no futuro, de acordo? Porque é moi habitual, bueno, que os rapaces, as rapazas cando son moi novos acaban de estudar, botan currículums, non consiguen unha oportunidade, piden experiencia, e unha frase que sempre di é: se piden experiencia, pero non nada, como vou conseguir esa experiencia? Bueno, pois eu sempre lles digo, todo o mundo comenzou a traballar unha vez, é dicir, todo o mundo estivo sin ter experiencia, entonces ti tamén vai ser o teu caso, de acordo? Entonces, o que tens que empezar é a optar por aqueles procesos de selección nos que pidan pouca experiencia ou ninguna experiencia, vale? Importante as becas, importante os contratos en prácticas, de acordo? Sobre todo o tema das becas, traballos que quizás non requiran moita cualificación, de acordo? E tamén poder empezar a traballar en cousas que quizás non teñan moito que ver co seu, pero sí que lle van a dar o que necesitan, esa chispa para logo poder facer entrevistas, bueno, saber moverse, etcétera. Pero, sobre todo,
confianza, porque todo o mundo tivo un primeiro emprego, eles tamén o van ter, de acordo? Entonces, eso, que obtén a ofertas sin experiencia, sobre todo que no currículum fagan, ensinen esa experiencia, vale? Que adquiriron nas prácticas, porque ao fin e ao cabo o que aprenderon, ainda que non sexa con contrato, sí que aprenderon algo, de acordo? Entonces, que sí que o poñan e que o detallen, pero tamén, ao mesmo tempo, que non intenten cubrir o currículum con un montón de cousas que non aportan valor, vale? É dicir, teño 22 anos, 20 anos, é obvio, non teño moito que poñer no currículum, non pasa nada, non é malo, está ben. Pregúntanos Victoria Pablo desde Boqueixón, moi en esta mesma línea, non? Nos di, ¿dónde está o límite entre a confianza, a soberbia ou o ridículo? Que creo que ten moito que ver co que estabas dicindo na último, non? De posiblemente o que non aporta valor, non? Pero é verdade, non? Que parece interesante, non? Por iso che formulo a pregunta, eses tres matices, non? ¿Dónde está o límite, nos di, entre confianza, soberbia ou ridículo? Bueno, pois sí, volvo a preguntar, Victoria. A ver, eu creo que cando és moi novo empezas, bueno, a buscar traballo, tamén estás perdido, non sabes moi ben por onde tirar e demais, pero bueno, sobre todo creo que hai que pararse a pensar un pouco, vale? Se nos sentamos frente a unha oferta de traballo, de acordo? Eu vou pensar en min como poñerme a min de exemplo. Ben, eu estudio psicoloxía, por exemplo, fago un máster de recursos humanos, non teño experiencia e vexo ofertas, unha oferta para dirección de recursos humanos dunha empresa de 300 persoas, negociación de convenios, etc. Non perfil para alguén que acaba de finalizar os seus estudios, vale? É dicir, confianza sí, pero ser realistas tamén, vale? Entonces, é aí co que hai que xogar, ser realistas, pero tendo confianza, é dicir, bueno, piden un pouco de experiencia e eu non a teño, pois voume tirar á piscina, pero tampouco posicionarse a perfiles moi altos, porque é algo que eu vexo tamén cando publico ofertas, que se inscriben en procesos que non son para eles, vale? Rexéitanos e ao final eso é peor, porque din é que non me collen en ningún sitio, é que me apunto todo non me colle, claro, porque do que en realidade faz é que moitas desas é imposible que te fosen coller, porque non das o perfil en absoluto. O sea, axudar a non entrar en bucle tamén, non? Polo noso comportamento. Exacto. E falábamos agora, Victoria, da experiencia, non? Pero, por exemplo, hai moita xente, non creo, no mercado que son parados de longa duración, non? Ou que levan moito tempo desempregados, non? E igual que a xente que non ten experiencia sempre ten como esa espada de Damocles, non? De decir, vanme preguntar por isto, como me sobrepoño. Que lle dirías a esa xente que vai a unha entrevista de traballo ou que pensa ir a unha entrevista de traballo pero leva moito tempo desempregado? Que podría facer el para ter máis garantías, non, de atopar emprego? Porque seguramente esta xente, no mismo significado do bucle do que falabas fai un momento, non? Seguramente está en unha espiral de desánimo, non, de perda de confianza. Exacto. Bueno, creo que aí hai varias cousas que se poden facer, de acordo? Por un lado, creo que é importante que esos espacios, digamos, en branco do currículum, se levas moito tempo de traballar, sen traballar, as persoas os tenten encher con formación, de acordo? É dicir, o pasou no pasado, pois xa non o podo cambiar, pero de cara ao futuro, ben, non teño traballo, pero vou intentar formarme en algo no que eu poida, de acordo, ir a un orientador laboral, que a facer algún curso, porque non é o mesmo chegar a unha entrevista dicindo eu levo tantos anos en traballar, estiven na casa, ainda que estivese traballando moito, que dicir estiven intentando formarme para reciclarme, para aprender algo novo, de acordo? Sei que non sempre é fácil, porque, bueno, hai certos tipos de formación que son caros, pero, bueno, na medida do posible, eso é importante, de acordo? Logo, outro recurso moi bon nese sentido son as empresas de traballo temporal, vale? As empresas de traballo temporal moitas veces requerimos xente, bueno, que non me este escoitando que teña traballado nalgúnha,
necesitamos xente de xa para xa, quizáis perfiles que non necesitan en algunhas ocasións moita cualificación, entonces aí estaría pois unha oportunidade, de acordo? Cando necesitan pois 20 persoas para incorporarse, meto a patiña, vale? Porque hai un apuro, tal, non sei que, e aí xa pode empezar a rodar e volver a camiñar, de acordo? Unha vez que tes esas dúas cousas, algo de formación e un traballo, aínda que sexa de 1, 2 días, se o fixeches ben, van contar contigo de novo e aí podes volver a comenzar coa roda. O que pasa que sí que hai que ser moi constante nese aspecto e as empresas de traballo temporal son moi rápidas, é dicir, non podes dicir, bueno, eu dedícome os martes a apuntarme as ofertas. Ten que ser algo máis diario, vale? Porque unhas veces é de hoxe para traballar pola tarde, outras de hoxe para mañá, entonces aí é moi boa oportunidade para meterse. E que lle dirías, Victoria, a xente que leva moito tempo, bueno, que o mellor, en este caso, a esa xente que ten máis idade, non? E que o mellor xa polas componente precisamente da súa etapa vital, non? Ven máis difícil a inserción no mercado laboral. É isto certo? É certo, pero dependendo das zonas, hai zonas onde se este contratando ahora mismo a xente ao mellor máis maior ou sectores. Que lle diríamos a xente de máis idade con dificultades de inserción? Vale, a ver, moitas veces eu atópome que ven xente a oficina, de acordo, a falar con nós e xa de primeiras teñen o peso ese nas costas da idade, e que eu xa teño 50 anos, e que eu teño 55 anos, ou teño... para empezar, con 50 anos es moi novo, vale? O sea, moi novo e ainda tes moito que traballar. Eu non vou dicir que non existan maiores problemas para certas empresas para facer ese tipo de contratacións. Eu o que podo falar é da miña experiencia aquí, de acordo? E sí que é verdade que a idade non é algo que bote para atrás as candidaturas, de acordo? Mira, hai 2 semanas empezou a traballar nunha empresa cliente, un traballador de 50 e pico anos facendo reparto, e un traballo físico duro porque facía carga e descarga. Empezou a traballar e agora xa está traballando por empresa despois duns meses. De acordo, xa contrataron eles directamente. Hai tamén un mes e pico, xubilouse un traballador connosco, de acordo? Entonces, bueno, non vou dicir que non sexa un hándicap en algúns casos, pero noutros non o é. Cando creo que pode ser un hándicap realmente? Bueno, cando a empresa que quere contratar a alguén xa para que se quede de maneira moi estable, de acordo? Se ti tes unha vacante que queres, bueno, que se funciona, que se quede moitos anos, pois contratar a alguén de 62, 65, quizás non sexa ideal, pero, por exemplo, neste caso que os conto, o home necesitaba uns meses para xubilarse e a empresa necesitaba uns meses por unha carga de traballo. Alguén match perfecto entre os dous. Entonces, eso, non vou dicir que non haxa máis problemas con certas empresas, pero non é o que eu me atopo realmente no día a día. O sea que depende da oportunidade, non? E depende... Sí, e sobre todo do perfil, obviamente, se ti xa estás optando a un perfil alto que é necesario moita experiencia, unha formación moi sólida, eso é que vai parello a ter certa idade, non podes ter 20 anos de experiencia, unha carreira, un máster tal, e ter 30 anos, non pode ser, non é posible. Pregúntanos, María, desde Friol, se hai determinados perfiles ou actividades para os que si a idade claramente sea un hándicap. Bueno, creo que sí que pode, máis que profesións concretas, de acordo, quizáis perfil de empresa concreta, de acordo? Poño un exemplo, para traballar en certas tendas de moda. Todos temos na cabeza de diferentes marcas, pois máis deportivas, máis juveniles, tal, non sei que non pega
alguén traballando que teña 60 anos, que quizáis non pegue, que en realidade eu pensase non teria por que ser así, pero bueno, é a realidade que vemos. En outras, de acordo, non pegaría unha rapaciña de 20 anos, porque o público obxectivo non ten esa idade. Entonces creo que máis o que son profesións concretas, tipos de empresas, vale? máis que a profesión en sí. E que me dís se falamos de zonas ou de empresas? Hai empresas donde, por decirlo de alguna maneira, hai empresas donde, ou sectores, non? Vamos a decir, empresas ou sectores de actividade donde si hai máis oportunidades de emprego. Xa non falar de idade, nin falar, sino hai zonas, digamos, donde hai máis facilidades en este momento de empregabilidade que outras. Dentro do noso territorio, así dunha maneira máis clara. Non sei se o mellor zonas máis industriais, zonas máis costeiras. Hai algún tipo de demarcación xeográfica que nos suxira máis facilidade? Ou ao revés, ou máis dificultade? Así, en termos xerais, eu creo que a maior dificultade e facilidade radica en entorno rural e urbano, de acordo? Entonces, canto máis cerca estes dunha urbe grande, máis sinxelo será esta cuestión. Creo que esa é a maior dificultade, que no que hai que poñerse todavía as pilas co tema do mundo rural, de acordo? E logo, sí que hai moita diferencia respecto pois, ao tipo de sector, o tipo de industria, o tipo de traballos que se poden facer nunha zona ou se poden facer noutra. Por exemplo, no Barbanza hai moitísima industria conserveira, de acordo que noutras zonas de Galicia non hai. O sector automobilístico en Vigo, pois obviamente ese tipo non o hai noutros sitios, de acordo? Pero logo si hai outro tipo de empregos que creo que son máis, digamos, transversais, que se poden encontrar ao longo de, bueno, de todo o territorio. Entonces, máis que zonas en concreto, sí que hai sectores distintos para cada zona. E da mesma maneira, bueno, xa me contestabas un pouco, non? Pero digo, tipifican un pouco os sectores. Hai algo así claro, hai algo de decir, se tuveramos un mapa, non? E poderamos colocar flechiñas, non? Ti onde dirías que é máis fácil atopar traballo ahora mismo para según que sectores? Si é que, ao mellor esta pregunta é moi difícil, É pero... moi difícil, moi difícil porque ademais creo que é algo que vai cambiando e ademais, bueno, eu estou radicada nunha zona concreta, entonces non coñezo todo, teríamos un pouco que traer aquí os compañeros e compañeras do resto de delegacións de Nortempo. Pero bueno, un pouco que dicíamos anteriormente, pues no Barbanza hai moita alimentación, na zona de Ferrol o sector sidero-metalúrxico, portuario igual move moito, na Coruña estáse movendo moito tamén, todo en xeral, por exemplo, como se vai mover co todo o tema do Xacobeo en Santiago no turismo, pois non ten nada que ver con outras zonas de Galicia, entonces o que digo, cambia e non cambia só en función da zona, senón tamén da época do ano en concreto e demais, é un pouco variable. Vale, e contanos un poquinho, estes novos postos de traballo, non? Posiblemente cando a xente accede a un posto de traballo, non? Ahora mismo, que grado de estabilidade poden ter esos postos de traballo? Porque moita xente a veces dice, vale, vou a loitar, vou ir a moitas entrevistas, vou non a conseguir, veña, non me inflúe a idade, non me inflúe a actividade, non me inflúe o sector, pero que garantías de continuidade teño? Se hai algunha, ou se dependen de algún factor que podamos saber, de que se farían depender? Non sei que nos podes contar ao respecto desto. Bueno, eu sí que noto cando fago as entrevistas, sobre todo cando entrevisto a xente xa, bueno, que ten un pouco máis de idade, de acordo, que hai unha clara tendencia a que os contratos sexan menos inestables que no pasado, vale? Moi típico ver alguén que estivo 20 anos nunha empresa, de acordo, e a raíz diso estivo 3 anos nunha, outros 3 noutra, outros 2 noutra, o mellor non períodos moi cortos, pero non experiencias
pois diso, de empezar a traballar nunha empresa e xa xubilarse aí, vale? Eso sí que creo que non é o máis habitual, pero bueno, sí que é verdade que sigue pasando, vale? Sigue habendo estabilidade, que non sexan 20 anos, bueno, pois quizáis son 5 ou son 10, vale? Non sei se é unha moi boa resposta, vale? Se o que a xente quere oír, pero sí que é verdade que ben se ve que o mercado cambiou, que xa non é igual, que hai cambios. Creo que cambiar non ten por que ser necesariamente malo, sempre e cando, bueno, pois cambies, non estes moito tempo no paro, teñas outra oportunidade noutro sitio e, sobre todo, a xente non se quede descolgada, de acordo? Eso sí que é un problema. E agora que estamos cerca de datas clave, non? Sobre todo para algúns sectores, non? Black Friday, Navidades... Sí que é certo que a contratación móvese moito pola estacionalidade ou que hai determinados momentos nos que vai haber moitas máis contratacións, supoño que en determinados sectores e en outros non. Contanos un pouquiño para a xente que está aí pendiente de buscar traballo, como funciona isto, non? Se ten algún patrón deste estilo, non? Estacional ou por actividade, dependendo da actividade tamén. Sí, dime. Mira, nós traballamos con diferentes tipos de empresas, entonces sí que é normal que teñamos diferentes picos dependendo do tipo de empresa. É dicir, eu podo traballar nunha empresa de alimentación que o seu pico está no Brao e con outra empresa que ten máis pico de cara a rebaixas e tal porque é comercio, non? Entonces, por eso, o que dicía antes de que a ETT é unha boa maneira de meter o pé de novo no mercado de traballo, vale? O mismo para, retomo que falábamos antes dos estudiantes. Ahora de cara ao Black Friday e de cara ás Navidades, logo, posteriormente, de novo de cara ás rebaixas, contrátase a moita xente de maneira para picos de traballo moi puntuales, eso é certo, moi puntuales, de acordo, para facer reforzos moi concretos, pero é unha boa maneira tanto para os estudiantes, vale, os recén titulados, como para esa xente que non estaba traballando para meter o pé. E sí que son contratacións que habitualmente son moito máis cortas, vale, moito máis puntuais. Imagínate, vamos a poñernos no caso, non? De que a vosa empresa necesite un traballador para os vindeiros días, non? Cal é a operativa? Como solemos traballar? Cal será a operativa para traballar, para buscar, para esa búsqueda, non? Por que cales empezades a publicar as vosas ofertas? É unhas, son varias, son múltiples? Hai unhas máis importantes que outras? Como soledes operar para buscar traballo? Primeiro, antes de nada, a maioría das ofertas das vacantes non se publican, de acordo? Porque son vacantes que xa podemos cubrir internamente. Volvendo ao de antes, se eu necesito alguén para traballar un tempo, eu xa teño unha persona que me ten traballado varias veces, que sei que traballa ben, que sei que é responsable, para que vou buscar a alguén novo? Pois chamo a esa persona e se pode traballar xa, perfecto. No caso de que sexa un perfil, bueno, pois que non teñan base de datos, que as persoas habituais non estén disponibles e demais, entonces é cando facemos a publicación da oferta, de acordo? Porque as ofertas que se publican pois son ofertas reais, digamos, que estamos buscando realmente xente. Entonces, aí o primeiro que facemos sempre é publicar na nosa página web, de acordo? En nortempo.com hai un apartado que pon Talentum e aí habería que registrar o currículum. Nosotros faceríamos o proceso de publicación... Non che oigo agora, Victoria, oigoche moi lonxe. Sí? Ahora sí. Vale. Eso, en Talentum faríamos a persoa candidata faría o registro e nós, pola nosa banda, publicaríamos a oferta, de acordo? E logo xa, a partir de aí, poderíamos ou non publicar en outros portais de emprego, como por exemplo Famoso Infojobs, poderíamos darlle difusión en redes sociais, poderíamos incluso hacer mailings para procesos de selección masivos e demais. Pero todas as ofertas están sempre na nosa página web, talentum.nortempo.com.
Todas as que non cubrimos antes. Está claro, está claro. Cando lemos unha oferta de traballo, Victoria, que debemos de fixar, en que debemos de fixarnos, non? En que debemos de cumplir a raxatabla, como decías antes, por exemplo, bueno, e a experiencia, o que cando falábamos de cuidado, non, cos límites entre a ridiculeza, a soberbia, digo, vale, pero todos sabemos eso de oferta 3 anos, bueno, teño un, que pasa? Me la juego, paso, non vou, cales son as máximas aquí, por si hai algunhas, vamos. Bueno, a ver, antes de nada, normalmente xa indicamos o que é completamente imprescindible para a oferta, vale? Se non cumples os requisitos de valorable, por suposto, hai que inscribirse, porque valorable ou desexable non é obrigatorio. E logo, hai que pensar un pouco, simplemente, vale? É cuestión de fixarse e de pensar. É dicir, a oferta pide carné C porque se vai conducir un camión ou un carné D porque se vai conducir un autobús. Teño o carné D? Sí, ben. Non teño carné D? Non te inscribas, de acordo? Parece algo moi básico, pero hai veces que me gustaría que a xente vise cando se publica unha oferta temos 200 candidaturas. Prométovos que desas 200 a metade non cumple o requisito máis básico. Falo de requisitos deste tipo, de ter carnet para conducir un bus, que é un requisito completamente obxectivo, de acordo? E a xente non o cumple. Entonces, esas cousas hai que ter cuidado porque en lugar de demostrar ganas, de traballar, motivación, é que en realidad non quedas ben, porque, bueno, é que non estás lendo a oferta. Do mesmo xeito, é moi importante ler o tema cando indican disponibilidade para traballar días soltos ou disponibilidade para traballar en turno de noite ou tal ou cual, porque tamén é moi habitual que, bueno, que te inscribes na oferta, chamo e digo, bueno, para traballar en turno de noite, non, é que eu de noite non podo. Eu entendo, pero entonces, por favor, non te inscribas, de acordo? Porque moitos candidatos o fan coa intención de bueno, pero así polo menos ves o meu currículum. Sí, pero a impresión que me levo non é positiva, é de que non estás lendo a oferta. Que, bueno, hai algúns que directamente me din que eu me inscribo a todos en ler nada. Bueno, vale, de acordo, pois hai que ler. Xa mesmo oferta... Meter o currículum, Victoria. Hai tantas canles hoxe en día que por cal temos que decidirnos, non? Eu que son da vella guardia, era de buzoneo, entendo que isto xa está pasado de moda, redes sociais, cales, ou esperar a que se publiquen ofertas en portais, non sei en cales, que debemos facer? Todo que poidades. Todo. Vale? Todo. E neso están moi ocupados. Bueno, en realidade... Sí que é certo que, dende o punto de vista das persoas que son candidatas, é un trajín ter que estar inscribíndose en 50 portais. E aquí, alá, é complicado, eu entendo, pero é o que se leva, o sea, como funciona ahora, de acordo? Entonces, aparte de estar inscrito en portais importantes como pode ser Infojobs, que eu falo porque é o máis coñecido, habería que estar inscritas as páxinas das consultoras de recursos humanos como pode ser Nortempo ou de outras consultoras, de acordo, que moven moito emprego. Un LinkedIn é unha moi boa opción porque ademais é unha ferramenta gratuita que non custa nada. E logo, con respecto ao buzoneo, sí que é verdade que se di que buzoneo non, vale? Por a Lei de Protección de Datos non estás autorizada a coller un currículum a non ser que teñas algún tipo de ficha ou de cousas deste estilo na que a persoa firme que autoriza a cesión dos datos, etc. Non? Entón, se eu o deixo no buzón, non estou firmando nada, e claro, eso logo debería desaparecer. Pero eu recoñezo que para certo tipo de traballo sí que é unha ferramenta útil. Porque se eu quero buscar traballo nun taller mecánico porque son, bueno, mecánico, nun taller de chapa porque son chapista, non? Realmente esa ferramenta sí me vai valer. De acordo? Ir aos talleres, deixar o meu currículum e quizás falar coa persoa que este na administración ou co dono, decir, mira, eu teño experiencia aquí, aquí ou aquí. Pero noutro tipo de empresas máis grandes
eso sí que non funciona. Así que, pregúntanos Felipe do Bolo, Victoria, digo para aclararnos, porque eu, claro, podía ter a mesma dúbida moita xente. Así que nos di, buzoneo en empresa privada, sí, pero en ETT millor non. Non. É dicir, no tempo sempre vades a ter a porta aberta, vale, para vir, para que vos expliquemos, para ensinarvos e demais. Que facemos aquí sempre? Lle dicimos que se inscriban no portal e que logo nos chamen, vale? Porque sí que é verdade que a xente, bueno, como que ve un pouco frío, eso, ainda que funciona perfectamente, sí que ve frío. Entonces, decimoslle, chama. Entonces, no momento que nos chama, eu busco a persoa e lle digo, sí, perfecto, teño aquí o teu currículum diante, podo velo todo ben, vexo que traballaches aquí ou ali. Entonces, en realidade, é moito mellor, porque cando esa persona saque o carné de carretillero, por exemplo, vai non poder actualizar, mentras que se me deixa en papel, eso é moi complicado. Vale, pero poden chamar para ter ese contacto de dicir, bueno, deixeino, sei que está todo ben, que o fixen ben, que me están vendo. Perfecto. E unha pregunta, Victoria, cando hai que poñer o mono da entrevista? Cando empeza a entrevista? Non, porque sempre fago a mesma pregunta. Hai moita xente que debe pensar que tedes, non sei, drons espías pola calle. Entonces, pero realmente, cando temos que ser conscientes de que estamos empezando a estar en un proceso e ter moito cuidado, moito tino co que facemos? Bueno, creo que hai que ter cuidado e tino xa dende que deixas o que decíamos antes o currículum, vale? Ver en que te estás inscribindo. Logo, importante esa apreciación que vou facer, coller o teléfono, por favor, vale? É dicir, se estades buscando emprego, o máis probable é que vos chame alguén que non tedes guardado na xenda do teléfono, de acordo? Entonces, atopo con moitísima xente que a chamo insistentemente e ata que lle mando un mail quizáis dicindo, bueno, chamei deste número, dime algo, o mellor. É que se non o coñezo o teléfono, non collo. Pois, para buscar emprego, mal vamos, vale? Entonces, eso. E logo xa, no momento da entrevista, do primeiro contacto telefónico. De acordo? O que facemos habitualmente, o que eu al menos fago, é poñer un pouco en situación a persona que chamo, porque sou consciente de que a persona normalmente, cando está buscando emprego, inscríbese en moitas ofertas, non só en unha oferta. Entonces, digo, bueno, como teu currículum pois en por tempo, esta oferta, tal, non sei que, e sempre pregunto xa se teñen un minuto para falar, ou nese momento poden falar ou non, vale? Porque sí que creo que é mellor falar estando tranquilo, vale, escoitando, que non o mellor, claro, chamo e ti estás na cola do supermercado, porque pode ser, evidentemente. Entonces, neses casos, se non podes falar, simplemente dicir, mira, neste momento é imposible falar, sería posible que te chamase eu en 10 minutos, de acordo, porque a ese primer contacto telefónico xa é importante. Vale, para logo citar a persoa ou non a entrevista, que hai veces que nese primeiro filtro, faise un primeiro filtro se non o pasa, pois xa non o citas a entrevista presencial. Victoria, pregúntanos Pilar, non sei se me podedes ler por aquí, sí, porque está a través do Facebook, claro, e nós estamos pendentes do Zoom, pero Pilar, lemos todo o que podemos, vale? Cando unha entrevista entran preguntas persoais do estilo onde vives cos teus pais, que aconsellaría responder? Cal debe ser a actitude máis correcta, nos di Pilar, Victoria? Mira, esa é unha pregunta moi difícil, vale? Porque... para variar. Sí, porque a realidade é que xa non deberían facer esa pregunta, de acordo? É unha pregunta que non aporta que aporta ao posto de traballo, nada. Entonces, cando non aporta, son preguntas que non se fan. Entonces, que contestas? Depende, outra vez. Veña, danos unha contestación maxistral, Victoria. Métete na túa vida, non é aconsellable, non? Claro, pero eu entendo que a xente, haberá xente que sí, está no seu dereito de dicir non, eu a iso non quero contestar, porque
porque non tes por que facerme esa pregunta, pero entendo que estás nunha situación de entrevista e tamén queres o traballo. Entonces, intentar contestar, se podes, con evasivas. Por exemplo, pregunta moi típica, tes fillos, non? Tes fillos. Pois, en vez de contestar sí ou non, contestar bueno, non teño ningún problema, o sea, non teño ningún inconveniente na miña vida familiar que me impida traballar no horario que me indicas. Por exemplo, a miña vida familiar permíteme ter total disponibilidade horaria, total, nas franxas que ti me indicas, ou intentar esquivala, se é posible. Porque xa vos digo, non se deberían facer esas preguntas. E creo que os profesionais dos recursos humanos, pois quizáis son máis conscientes deste tema, pero xente, claro, que o mellor non se dedica a isto, sí que a fai insistentemente. Creo que xa podes esquivar. Sí. Había un amigo meu moi galego, non, que fixo unha entrevista destas de libro, non, que contestaba así con un estilo, que acórdome moito deso, non tes fillos? E que dicía, non, pero gústame moito os nenos, usted ten fillos? Entón iba devolvendo as preguntas ao entrevistador, igual era moi provocador, non, pero... Claro, é que eso xa é complicado. Eu tamén teño feito entrevistas nas que me preguntaron en que traballa o teu pai, a túa nai, e sei que non son preguntas correctas e que noutro momento, pois igual contestas de outra forma, pero que nunha entrevista é que estás un pouco aí, bueno, que digo eu agora? Claro. Outra pregunta fácil, Victoria. Como ten que ir un vestido a unha entrevista de traballo? Hai algún patrón? Porque isto sempre non lo preguntan, non? Como tes que ir vestido para un proceso de selección? Está máis fácil, mira, hoxe en día eu creo que o chamado dress code, vale? Xa se relaxou moito e non é tan importante ir vestido de traxe, etc. Eu creo que o importante é non disfrazarse, vale? E despois tamén mirar o tipo de empresa. Se eu vou a traballar de dependienta nunha tenda superurbana, tal, non sei que, non vou ir de traxe, vale? Porque non é apropiado. E se vou traballar nun centro comercial tipo Corte Inglés, terei que levar un estilo máis clásico. Pero o normal do día a día, de acordo? Evitaría chándal, por suposto, vale? Evitaría chanclas no brao, que se note aí as áreas da praia que acabamos de vir da praia, pero quitando iso, roupa normal. Se xa vas a un posto un pouco máis elevado, digamos, entonces aí xa tes que coidar un pouco máis o vestir, quizáis un vaqueros oscuros, un americano, un pouco máis complicado, pero só a túa entrevista para un posto pois, administrativo ou en producción ou demais, de verdade, un jersey normal e uns vaqueros son perfectos. E como debe empezar a entrevista? Debo empezar por presentarme, debo deixar, debo escoitar, debo esperar unha primeira pregunta, debo adiantarme? Como é un bo comenzo para unha entrevista? Eu creo que hai que ser moi observador, vale? Ver moito como se move a persona que está contigo. Eu tento ser unha persona facilitadora, vale? Porque eu quero que a persona que este facendo entrevista comigo se sinta ben, se sinta cómoda, que dé o mellor de sí, porque eu, ao final, o que quero é ter vos candidatos, e non quero que unha persoa, por estar nerviosa, o faga mal. Quero que demostre o que é. Entonces, sí que creo que é mellor estar un pouquiño baixo o meu punto de vista, xa digo, nun segundo plano, vale? Para ver como se move a outra persona e xa a raíz de eso ver que estilo ten, vale? Se é unha persona, como digo, facilitadora, se é unha persona moi seria, se é unha persona moi cercana e xa en base a eso un pouco adaptarme, se deixar de ser eu, por suposto, pero bueno, un pouco adaptarnos ao noso interlocutor. E cal é a primeira pregunta, Victoria, que ti soes facer nunha entrevista de traballo? Por onde empezas a romper o xeo? Que se enfrente contigo, cal é a pregunta tipo a que se soe ter que enfrontar? Bueno, creo que son boa, entonces eu sempre pregunto que tal, bueno, preséntome, demais, e sempre pregunto que tal, preguntas tópicas, eso, para romper o xeo.
puideches aparcar fácil, sabías onde estábamos, xa nos coñecías, madre mía, bueno, que tempo fai aí como chove, cousas deste estilo, vale? Porque con iso a persona xa di, bueno, non me vai comer esta muller, podo estar un pouco máis tranquilo, e xa a partir de aí empezo un pouco a introducir o que a entrevista, que no tempo, presentándonos como unha empresa que se dedica a xestión integral de recursos humanos, o que facemos, e logo tamén dou unhas pistas de como vai ser a entrevista. Vale, vou preguntar pola tua experiencia, ti tamén me vas contar, vouche contar tal, ao final imos facer, vasme preguntar o que necesites saber, porque creo que así a persona xa está máis tranquila e xa sabe un pouco co que se vai a topar. Pregúntanos Geli da Baña. E a primeira pregunta de verdad está ben eso, está ben plantexado, verdad? Bueno, mira, creo que varía bastante do tipo de entrevista que vai a facer, vale? Hai algunhas entrevistas que son moi entrevistas curriculares, vale? No que máis importa é a experiencia, o que manexas e demás. Entonces, aí sempre vou a experiencia, de acordo? Pero claro, é que varía, porque falábamos antes, se vou entrevistar a alguén para unha beca, quizás non vou falar da experiencia, quizás o que vou falar va a ser de por que decidiches estudiar electricidade, por exemplo. Vale, entonces creo que hai un pouco diferente, pero sí que creo que, bueno, empezo un pouco máis por preguntas máis obxectivas. Eu, personalmente, moita xente empeza por preguntas máis abstractas, pero a mí gustame empezar un pouco máis por preguntas obxectivas que creo que son máis fáciles de contestar e logo xa meternos noutras preguntas. Polo mesmo, para que a persona este máis tranquila e poda facer todo ben que o sabe facer. Tres cousas que ti consideras que debe ter un bo currículum, Victoria. Supoño que o currículum seguirá sendo un documento imprescindible, non, na entrevista de traballo. Que tres cousas ti consideras que son fundamentais para facer unha currícula atractiva? Datos de contacto, vale? Datos de contacto correctos, verificade, por favor, que o teléfono e o mail estén ben. Creo que está moi ben engadir un pequeno extracto personal, vale? Que resuma nunhas liñas quen é ese o que faz. E logo xa o tema de formación, experiencias, se podes destacar algunha competencia. Aquí, no tema da experiencia, gustaríame engadir unha cousa, vale? Encontrome moitos currículos no que a xente... digamos, cando fagades un currículum, tedes que pensar non en vos, senón na xente que o lee, de acordo? É dicir, se alguén me pon Antonio Seijo, SL, oficial primeira, eu non sei que fixo esa persona, eu non sei se foi oficial primeira de pintura, de administración, de carpintería e demais. Entonces, porque eu non coñezo todo, non teño esa capacidade de adiviñar. Entón, hai que poñer a experiencia, de acordo, co posto e con unha pequena descripción das funcións, vale? Porque hai moitos currículums que son así tal, oficial primeira, oficial segunda, peón, vale? Entón, para min, eso é o fundamental, é que non engadir moitísimos datos. Se traballaches un mes no ano 83, pois mira, xa pasou, hai experiencias moito máis interesantes posteriores a iso que podes aportar. E nos di Marga de Cospeito, e que non pondrías do que pon a xente habitualmente? Pois non poría que son fumador ou non fumador, por exemplo, igual que falábamos antes de que non se debe preguntar sobre os fillos, pois hai moita xente que a día de hoxe pon sen fillos ou con 2 fillos ou casado, non me interesa, vale? Eso non me interesa se estás casado ou non estás casado. Entonces, nese sentido, tampouco creo que sexa necesario poñer a dirección completa, con poñer a poboación, pois mira, suficiente, vale? Para que vas a poñer exactamente calle tal, de que piso, non o poñería.
Nos pregunta Marcos desde a Coruña, creo que moi a colación, non? Nos di, entón, ti pensas que moitas veces esos datos persoais afloran nas entrevistas precisamente por fallos á hora de escribir o currículum dos entrevistados? Sí, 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 claro, moitas, refírese á experiencia que falábamos antes, non? Non sei a que se refire porque é unha pregunta leída, pero sí, entendo que sí, non? Que debe ser como eso, o que dixeches, non? Que ao millor eu non lle iba a preguntar por si é fumador ou non, pero se ti o pos no currículum eu empezo reparo en eso, claro. Claro, porque pois eso no currículum, que relevancia ten, non? É moito máis importante poñer eso, nesta empresa fixen esta outra función, que ese tipo de datos personais, igual que o tipo, bueno, quizáis de aficións, salvo, pois, que sexa algo moi concreto, pois tampouco creo que sexa moi importante a hora de facer a entrevista, a hora de poñelo no currículum, porque pensemos que o currículum é unha ou dúas páxinas, entonces claro, aí ten que ir moi resumido. O sea, poderíamos decir que non alíes, non? Vai todo concreto, co millor a ver se aliamos, non? Vale, e supoño que habrá tantos currículums casi como entrevistados, non? Habrá currículums que parecen tesis doctorales, currículums moi curtos, currículums europeos. Cal é o consello? Que tipo de currículum en extensión deberíamos presentar? Bueno, primeiro eso, non agobiarse tampouco por ese tema. Sí que é verdade que hai xente moi creativa, sí que creo que para certos sectores que sean moi creativos está ben innovar, pero para o grosso, para os mortais comuns, un currículum normal é correcto, vale? Que é normal, pois o que decíamos, datos personais, un pequeno extracto, ese sería o ideal, formación, experiencia, outros datos que puidesen ser de interés, bueno, pois se tes coche propio, tipo de carné, etc. Que non poría eu, por exemplo, nos currículos que se ve moito? Ben, nivel de inglés baixo. Que aporta iso? É dicir, aporta que non sabe falar inglés, en realidad. E, ademais, quizás te estás presentando para un posto no que non fai falta o inglés. Non o poñas, vale? Non o poñas. Se ainda me dis que tes un inglés básico de xaponés, o sea, un nivel de xaponés básico, bueno, pois mira, aí xa, pero se non o poñas. Eso é como a tecnoloxía a nivel usuario, non? Programa a nivel usuario, non? Que usuarios, sabes? E logo, importante tamén, cando mandedes o currículum, asegurarvos de que estades mandando o currículum, porque a semana pasada, sin ir máis lonxe, bueno, unha rapaza, unha muller, mandou un currículum que non era un currículum, que eran unhas entradas para un parque acuático en Portugal. Entonces, bueno, estas cousas hai que poñer tino, porque ao final é unha pena, porque se está mandando o documento ese a sitios que non, que claro, que non vai encontrar traballo así. Oye, dinos, Maite, da Estrada, igual quería que foras ao parque acuático para conseguir o traballo. Pode ser, igual é unha boa currícula esa. Non o tiña pensado en iso. Mira, no momento das redes sociais, non? Que supoño que agora, bueno, claro, estamos nun contexto no que as redes sociais, non? LinkedIn, sobre todo, son importantísimas, non? Pero ti que pensas ou que podes decir, non, desa controversia de se un entrevistador pode bucear todo o que este accesible nas redes sociais ou debería de haber un límite por preservar eso que é o dereito á intimidade do candidato? Como se marida isto? Non? O dereito a saber do seleccionador, non? Que ao fin e ao cabo tamén é alguén que lle ten que responder ou respostar, non, ao seu cliente, co dereito a preservar a intimidade do candidato. Que dirías? Onde están os límites? Bueno, eu personalmente creo que se ti faz unha boa entrevista, un bo filtro e demais, non é necesario mirar nas redes sociais das persoas. Eu personalmente non o fago. Só creo que quizáis alguén lle pode interesar xa máis en temas de alta dirección, cousas moi específicas no que a persona ten que estar moi alineada cos valores e demais, pero a min interésame máis outro tipo de información, non o que faga no seu tempo libre, se son sincera, é algo que non fago.
sí que por suposto, miro LinkedIn, pero LinkedIn xa é unha ferramenta que está pensada para iso. Entonces, eso sí que consulto, claro, pero do resto non, porque además pode distraerte moito, levar unha impresión equivocada do que é a persona, porque somos diferentes na nosa vida personal do que somos na nosa vida profesional, claro. Entonces pode despistarnos. Cando empezamos, Victoria, decíamos que non era o momento, non, de falar de salario, de falar de vacacións, de falar de condicións laborais, pero xa nos quedan 5 minutos para acabar. Está acabando esta entrevista e vamos a poñernos na pel desa entrevista tamén de traballo que está acabando, non? Supoño que si chega un momento no que esas cuestións todas que son fundamentais para o candidato, sobre todo, non? As condicións laborais, os salarios, as quendas de traballo, os dereitos, as vacacións, hai un momento no que aparecen, non, na entrevista de traballo, non? Que e como se debe preguntar, non? Porque entendo que cal é o momento bo e cal é a maneira correcta de formular esas preguntas se é que o entrevistador non as quita a colación, non? Vale. Eu creo que o normal é que saian a colación, porque unha entrevista é cousa de dous, é dicir, eu busco unha persona, pero a persona ten que estar interesada no que estou ofertando. Por lo tanto, non ten sentido que eu faga unha entrevista tal, paso tempo e despois me diga, non, mira, que a min ese salario non me interesa. Hai que poñer as cartas encima da mesa e dicir cales son as condicións básicas. O normal, o que eu fago, que se fai normalmente, é deixar ao final un espazo, vale, para que a persona poda facer as preguntas que considere. É aí o momento no que teria que facer esas preguntas e plantexar as dúbidas que tivese se non se lle dixeron antes. E, por suposto, que decíamos as condicións salariais, tipo, bueno, de contrato, opcións de continuidade, eso son cuestións básicas que hai que saber, vale? Sí que é verdade que ás veces pois é por unha horquilla salarial, unha banda salarial, non é, pero ter esa información hai que tela. Ante a típica resposta de por convenio, vale, cal é o convenio, vale, eu non sei. Eso, de verdade, creo que hai que preguntalo tranquilos, con respeto, pero sen medo, porque é un dereito básico que temos que saber. Pregúntanos Alicia de Berea, non? As vacacións, como dixeches en un inicio, eso é algo a preguntar ou eso hai que falalo máis tarde? Eu creo que hai que falalo máis tarde, vale? Porque sempre partimos da base, ou queremos partir da base de que os 30 días mínimos de vacacións hai que, bueno, se van ter. Entonces eu creo que falaría máis adiante, unha vez xa este todo moi encamiñado, de acordo? Como debemos despedirnos, Victoria? Ao final acabamos a entrevista, o entrevistador parece que xa non ten máis preguntas. Que temos que facer? Esperar, levantarnos, preguntar? Que temos que facer? Non cho oímos agora, non cho oímos. Ahora sí, ahora sí. A ver, a min se non me din nada a persoa que me fixe a entrevista, eu preguntaría cal é o seguinte paso, é dicir, idesme chamar, tanto se me colledes como se non, se me colledes chamadesme, se non, xa non insisto, mandades un mail, neste caso, que somos consultora tamén de recursos humanos, habería outra entrevista co cliente, é dicir, preocuparnos por cal sería a seguinte fase, porque dese xeito tamén nosotros nos quedamos máis tranquilos e sabemos, bueno, se me van chamar, se non me van chamar, se tal día se soluciona ou non. E se non chega ao paso, que temos que facer? Porque imagínate que ti nos dis, bueno, pois en unha semana tendrás noticias nosas. E pasou unha semana e non temos noticias vosas. Que deberíamos facer en ese caso? Eu non sería especialmente ansiosa, porque a vida, bueno, pois a veces é unha semana e a veces é unha semana e media, vale? Pero creo que sí que está ben facer unha chamada de seguimento, se tes un mail, mandar un mail. Xa vos digo, non digo o día seguinte, sabes, moi rápido, pero se vos din, bueno, a final de mes terás unha resposta. E chega a final de mes non sei nada, chega o día 1, chega o día 2, chega o día 3, unha chamada amable ou un mail amable, bueno, tal, creo que está ben facelo, vale. Victoria,
Pois acabouse o noso tempo de entrevista. Non sei se hai algo sobre o que non falaramos todavía e que nadie nos preguntara, que se quede no tinteiro e que ti querras decir non quero cerrar este ratiño sin contarvos isto, non sei. Non, en principio non, eso, que moito ánimo na búsqueda de emprego, que todos estivemos nese proceso, que é duro, que é complicado, e que, bueno, no tempo tedes as portas e os teléfonos abertos para chamar, para preguntar o que necesitedes, para axudarvos a hora de facer o rexistro, de acordo? Que para iso estamos. Pois moitísimas gracias, grazas a Victoria por contestarnos, gracias a todas e a todos as 82 persoas por seguir aí, polas vosas preguntas, a todos os que preguntastedes e tamén os que non e estades aí, a todos os que nos seguichedes por Zoom, a todos os que estuvestedes en streaming por Facebook, a todos os que vexades e todas isto en diferido. O vindeiro xoves o vindeiro mércores, voltaremos con unha nova entrevista deste ciclo, en este caso con Fernando Verdugo, o director xeral do Grupo Externa. E mañán tendremos unha nova sesión da Academia de Habilidades Transversais na que falaremos de negociación tamén ás 5 en streaming a través deste canal, desta canle. E nada máis, moitísimas grazas a todos. Victoria, moitísimas gracias por atendernos. Grazas a vos e da miña parte, da parte de Nortempo. Pois grazas a todas e a todos. Boa tarde e ata a próxima. Boa tarde, abur.